No marco da súa campaña de orzamentos participativos, Boiro Novo elaborou unha dúcia de emendas que ven de presentar os presupostos municipais para o presente exercicio. Moitas das propostas teñen que ver co ámbito educativo, en relación co mal estado de algúns colexios. Tamén recolleron numerosas queixas veciñais relativas ao estado do patrimonio, a seguridade viaria ou as melloras na circulación. Cambian aceras que, pois que ao millor poderían aguantar un pouco máis sen ter que cambiar, ou non estar tan mal estado, e en cambio hai zonas de Boiro pois que non teñen aceras. A de Ponte Goiáns e a de Cespón volveron a estar presentes en estas alegacións. Ademais, hubo xente que nos recordou que hai edificios que están totalmente abandonados e que eses edificios pois son parte do patrimonio municipal e habería que darlles unha saída. En concreto, un veciño de Bealo nos recordou que a Escola Unitaria de San Ramón pois está totalmente abandonada e que é unha pena que un edificio como ese pois non este á disposición do público da parroquia, daquel lugar, para que poidan usalo, non? E, ademais deso, pois moitas recibímolas en canto ao tema dos colexios. Cando chove, os rapaces non teñen en moitos colexios sitios en onde abrigarse, están esperando na porta. Demandan, por outra banda, a contratación dun educador social e a posta en marcha dun programa cultural para nenos e mozos. Nos trasladaron a necesidade de contratar con urxencia un educador social para o Concello. Nos falaron de que non hai actividades destinadas para a participación da infancia e da xuventude en actividades culturais, como pode ser a promoción da lectura ou a promoción da escritura creativa. Por último, lembran a necesidade de poñer en marcha un plan de mobilidade urbana coa creación de máis quilómetros de carril bici.